A campaña marisqueira de Noia está a desenvolver con normalidade. Os traballadores atopan produto, pero este non alcanza o valor agardado en Lonxa. A semana pasada botou a andar a tan agardada campaña marisqueira de Noia. Logo destes primeiros días de extracción do berberecho e dos diversos tipos de ameixa, os mariscadores apuntan que polo de agora están a coller os topes diarios. Sí, las dúas cousas. Sí, estamos collendo cupo. Comezou esa campaña cun cupo que foi aumentando ata os 40 kilos de berberecho e 3 de ameixa no marisqueo a flote e os 25 de berberecho a pé. Os dous colectivos afirman que sí está a ver calidade no berberecho, aínda que os prezos non a acompañan. É boa calidade, pero non é moito preço. A veces subo un pouco, senón non é moito. Foi a 5 e pico segunda, a 12 o primeira, 4 o terceira, a 3 o cuarto. Non é moito preço. Sí, o de primeira costa collelo, de segunda está salindo bastante ben, pero o inconveniente é que os precios que nos baixan moito. De primeira está indo a 12, 14, por aí, 12, máis ben. O de segunda está indo a 5 euros, que non se debería de pagar, a 5 euros. E o de terceira a 4 euros, e o de cuarta, bueno. Agardan que se rebaixen os cupos para que os prezos nas poxas alcancen valores máis elevados.